O temporal Carín causou estragos en todo o Barbanza e tamén no marisco da ría de Noia, preto dunha tonelada de bivalvos saiu á praia. Esta maña os productores traballaron para resembrar o máximo posible noutras zonas. Mariscadoras, mariscadores e persoal da confraría de Noia traballaron arreo esta maña para recoller o bivalvo que o temporal Carín a auga 12 botaron á praia. Foron recollidos durante esta xornada alrededor de 800 kilos entre as zonas de testa leboa, producto que se vai resembrar en zonas acotadas tratando de recuperar sobre un 40%. Está moi mal esto. Morreu casi todo o marisco que tiñamos aquí na orilla da playa e ora non podemos facer nada. Más que recoller un pouco que hai. No. Si, sí, para poder sembrar. E a ver se si agarras. Pero con non agarre é que houve un desove. Debeu de haber un desabe fa 15 días, entón, pois, pues, por eso estamos aquí a, ver, a traballar. E afecta a todo, afecta a todo. A verdad é que é unha pena o que se encontra, porque ainda que nos parece que está vivo o botalo no barreñón, abra a boca. Pero, bueno, a ver se si conseguimos salvar algún. A confraría de Noia realizou un moestreo onte comprobando a afección de parte da xapónica. A debilidade do marisco leva a paralización da actividade marisqueira ata o mércores para ofrecer ao mercado un marisco con garantía e non debilitado pola chuvia e a apertura das comportas. En Noia agardan que o tempo de unha tregua e poder recuperar o produto. Afortunadamente, houbo zonas nas que non se traballou nas últimas semanas e isto asudou a preservar o marisco. E agora a presidenta é sobre 800 kilos, así de todo o vivo que colleron, a Jun está un pouquinho aberto, bueno, pero se recupera o 40%, van a botar aí no balizado que temos xa, donde hai toda a cría, o 80% da cría que temos balizada, pois van a botar aí, que non se toca hasta setembro, van a botar contra a terra, para os mariscadores da pé, e, bueno, outro temporal máis, non? Se van tres, e incluso onte fomos a probar aí os bancos marisqueiros, o daño que tiñan a flote un pouco a pé, e de vinte japónicas en cada rastreadas viñan cinco tocadas abertas, e unha xa cabalba un pouco unha aberta, e dous berberechos, e por iso atamos de hoxe a mañán non ir os da flote, que os da pé non tiñan marea. Por que? Porque o comprador non o quere medio debilitado, se non a mitad da cantidad lá, todos son problemas, e máis non o como é divido a máis, é o, bueno, desde a cofradía queremos meter no mercado un produto con garantías, non que este debilitado ca chuvia, por iso non se foi o, o lunes e o martes, e o, o mércoles, como dan boa semana, pois reanudamos outra vez a campaña, a ver se non venen máis temporales a chuvia. Este foi un ano complicado. A campaña pasou por varios episodios de toxina a COVID e varios temporais. Agardan agora que esta situación non presudique demasiado a próxima campaña. A ver, eu penso que non. A ver, favorecer non lle favoreceu, perjudicoulle a próxima campaña, porque estamos falando nos tres temporales aproximadamente sempre do 25% da xapónica e da babosa. Do berberecho estamos falando dun 10% nos tres temporales. O cal, hai moita cría, eh, se non veñen máis invernos, eh, para a próxima campaña está garantizado o, o produto, os quilos, sabe? depois os precios como van, penso que irán ben, porque o berberecho non hai en ningún sitio casi, pero, bueno, peligrar non, non, ora, eh, perjudicar moi serio non, un pouquinho sempre se perjudica, claro, a, se, se, se mata algún berberecho, Pos bueno, estamos falando dun 20% nos tres temporais de Xapón un 25%, de Babosa tamén, un berbero xa un 10% nos tres temporais, o cal ainda temos garantizada moi boa campaña. O temporal Carín provocou danos tamén nas embarcacións amarradas no pantalán de Testal, afectando as de sétima lista. Tamén se produciron incidencias no resto de concellos do Barbanza con caídas de postes eléctricos ou árbores.